Benvidos e benvidas a Leriando Más, o podcast de Proyecto Más. No episodio de hoxe imos falar de traballos e oficios que durante moitos anos formaron parte da vida das aldeas e dos povos, pero que pouco a pouco foron desaparecendo. Queremos lembrar como eran estes oficios e poñer en valor a todas as persoas que dedicaron a súa vida a eles. E para iso, hoxe contamos con Benito Araújo, Elisa Rivera e Mariluz Rodríguez. Entón, decidesme o voso nome, os anos que tedes, se non é moito preguntar. Non. E de onde sodes? Onde medrastes? Entón empezas tú, Benito. Poñemos no ano que nacemos non é botarlle túa conta. Veña, vale. No ano 1944. Vale, e chamaste? Chamo Benito Araújo, que estou ali na Avenida Benito Zapatero, no 34. Así non te entendendo. Mandar de Villar de Crecendo. Tesme que falar máis despacio, porque nós temos xa oído acostumbrado a ti, pero o resto da xente non. Chamaste? Benito Araújo Cabaleiro. Vale, e onde medrache? Onde creceche tú? Pois eu crecín en moitos sitios. Crecín en Villar de Creciente, crecín no servicio tamén, que ali votamos. Pero no, mentre foche neno, mentre foche No ejército, ya estou en Villar, en Villar de Creciente, provincia de Pontevedra. E tú viviste sempre en Villar? Sí. Menos o tempo que estuveche no ejército? No, estuve en Vigo tamén moito. Ah, vale. Estuve en Vigo tamén, estuve en Vale. varios sitios. Traballamos ali na fábrica de Álvarez, e viva la fábrica de Álvarez. Xa non se cerrou. No conservatorio tamén estuve. Ali no... Que é ali na Porta do Sol, naquela escalería. Vale, preséntate tú, Mariluz. Son Mariluz Rodríguez Pérez. Teño 72 anos, pero non me equivocar. Nacín en Montecelo de Creciente. Estuve ali, bueno, aos 15 anos xa fun traballar para Vigo, para unha conserveira. Estuve en 2 anos e de 15 a 19. Despois aos 19 anos caseime, marchei para Suiza co meu home e ali botei 2 anos e pico, 3 anos. E pois viñen para cá e fun para Vigo e ali botei 40 anos. Vale. Hasta que viñen para aquí. Vale. Elisa. 40 anos, nada menos. Hola, eu son Elisa Rivera Oliveira. Teño 74 anos. Nacín en Rebordechán, de Creciente, criei-me ali hasta os 15 anos que meus pais marcharon a Inglaterra. Fume cunha irmán que vivía na rúa de Pitín e ali estuve traballando 2 anos como pantalonera nunha sastrería. Despois vim para casa, outra vez, para casa materna, e aos 21 anos caseime e fume para Suiza, estuve alá 18 anos, e desde que viñen, pois, sigo por aquí, facendo algo de todo un pouco. Moi ben. Moi bien, moi bien, moi bien. Bueno, Mariluz xa non lo dixo, iba vos preguntar cal foi o voso primeiro traballo. O teu foi de conserveira, o teu foi de, entón, co tema de sastre de pantalóns? Sí. Vale. E o de Benito, cal foi o teu primeiro traballo? Foi de zapatero. Foi o primeiro e o último? O último, non fago moitas máis cousas. Pero de oficio? Pero non presidente do goberno. Benito Zapatero, pero... Aquí non é Benito, aquí é José Luis. É verdad. Sí, pero Zapatero é igual que a min. Sí. Que Zapatero, Pero... é Zapatero. Sí, é Zapatero. E eu sou caballero en castellano é caballero. Pero como somos gallegos, pois, o Benito era o caballero, perdón. O teu primeiro traballo foi de zapateiro? Sí. Vale. E o que te dedicache a maior parte da túa vida foi o mesmo tamén, a zapateiro? Sí. Vale. E tú, Elisa, que te dedicache a maior parte da túa vida? Pois, despois en Suiza traballei 2 anos nun hotel, outros 2 nun hospital, que foi onde tuve os meus fillos, e despois nunha fábrica de textil. Botei 14 anos nunha fábrica de textil, eu e o meu marido. Muy bien.
E tú, Marilu? Pois eu, bueno, en Suiza estuve nun hotel, traballando nun hotel, despois viñémonos para acá porque o meu home ardera a fábrica, queimarase a fábrica, e dixeronlle que non lle renovaban o contrato, e ele entrou a traballar na Citroën. Entonces, eu hasta ese momento non quería ter fillos, porque non quería deixarlos aquí e eu marchar para lá. Entonces, unha vez que nos viñemos, pois encargamos a filla. E despois mandaron ya o contrato. Pero como se estaba a traballar na Citroën e eu xa estaba embarazada, o contrato foi de volta. E nós nos quedamos aquí. E na Citroën, e eu a traballar na... Bueno, despois fun para Vigo, anduve a traballar en casas, hasta a hora que nos viñemos para aquí. E aquí estamos. É verdad. Coas uvas e coas legumbres e con... Con cousas así de campo. Cousas sanas. Cousas sanas. Cousas así. Sí, señor. Que oficios había na vosa aldea ou arredores? Alrededores había carpinteiros, había matadores de cerdos. Había matadores de cerdos como oficio, como tal. Había personas que se dedicaban solo a matar porcos. ¿Qué digo tu nombre? No, non vai falta. Me mataban moi bien, moi bien, moi bien. Sí, señor. E había carpinteiros tamén no meu pueblo, e en Villar tamén llevo os carpinteiros, E había, que máis había? E había zapateiros, que era eu, e en Crecente había tamén zapateiros, e había Botaxar, todavía lo conocer. No. Pois tamén era outro zapateiro, e aquí era unha maravilla, e en cada zapatería había 4 ou 5 empleados, por lo menos, e moitas zapaterías. Agora non sei como é con un zapateiro que haxa, xa chega para todo o andamiento. Porque xa agora non vale nada, o calzado non vale Non, nada. non creo nin que haxa un zapateiro por ayuntamento. Non. Eu como sou solo para mí teño. Home, claro. Home, claro. Sí, sí. E onde vivías tú, Elisa, que oficio recordas así que houbera arredor? Pois ali en Reborde Chan, non sei, únicamente, o que sei, albañiles ou así, bueno, carpinteiro tamén había carpinteiro, pero é un pueblo pequeno, Xa, non había tampouco moita vida, que se diga. A xente dedicábase igual máis ao campo. Ao campo, sí. Vale. Mariluz, tú recordas alguén así? Carpinteiro, sí, un carpinteiro moi bon, que era o Manolo do Carvajal. Era un carpinteiro, Pero bueno, traballou hasta que casi que morreu. Traballaba no ayuntamiento, pero aparte traballaba de carpinteiro. E así, son parroquias de Creciente, pero parroquias pequenas, non? Claro. Sí, pertenece a Creciente tú. Sí, bueno, ao final igual o carpinteiro da túa parroquia abarcaba todo, traballaba en toda... Sí, claro. sí, porque, bueno, había langudes tamén. Había unhas langudes, pero bueno. Pero bueno, sobre todo entendo que carpinteiros había bastantes, non? Sí. Vale. Sí. E os oficios naquela época como se aprendían? De pais a fillos? Sí, normalmente sí. Sí. A pisar as uvas, meu pai veña, vai para encima desa cuba e pisa aí eles traían os cestos das uvas, botábanos ali e tú estabas ali a mellor unha tarde inteira ou unha mañán. Pisa que pisa para botar para a cuba. Agora hai a darlle un enchufe e xa vai solo. pisan solo. Aí está. Tú como aprendeche a ser zapateiro? Aprendendo por os maestros. Os que sabían máis que a min. Ya va a aprender e eles a explicar. Eu aprendi con meu irmán moito tamén un pouco que sei. Eu estuve en 50.000 sitios. Estivemos en Vigo, ali cos plateros, cas 3S no Calvario, noutra máis zapatería ali no Calvario. Estuve en zapatería tamén en Vigo, e que máis, estuve no conservatorio ali, na Porta do Sol, que ali había música e outras cosas, moitas máis. Tú como escolliche que querías ser zapateiro? Foi por casualidade? Por tradición familiar? Por vouche dicir como foi. A ver. Eu fui cando salín da escola, non sei, xa tiña 6 anos ou que salía. Sí, 16, sí, máis ou menos. Máis ou menos. E meu irmán iba por unha zapatería. E para que non fose solo, pois levou a mí con ele a aprender. Ele xa sabía, porque xa salía da... Que che digo, maestro, eu tamén che digo, se queres. Bueno, a ver si Que era todavía... o señor Pepe de Fernández. Pepe de Fernández, sí. E onde estuvo meu irmán ali a aprender, e despois eu aprendi con ele un pouco que sei. Era moi bo zapateiro. Pero o señor Pepe era de por aquí da zona ou Sí, era de... era de Creciente. Vale. Da onda de Loiriñas ou así. Vale. E que máis?
Entón foi case por casualidade, porque foi teu irmán e tú foche detrás. Porque eu tiña idea de ir para o conservatorio, pero enganeime. O sea, tú querías ser músico profesional. Quería, pero que, como di, estaba sentadiño de zapateiro, pois, sabes, deixeime estar. E pasou o tempo, pero saber, sei. Sabes o que Se te unha pena, te olvida. E vos como escollestes o vos oficio? A ver, Mariluz. Bueno, Do que traballache foi porque che cadrou? Claro, bueno, primeiro, eso fun para Vigo, e a unha prima, a Luisa, Juan Nácela, traballaba xa en Alfageme. E meteu-me ali, con ela, e estuve ali hasta que me casei. E tú, Elisa, cando... Sobre todo polo tema do desastre de pantalóns que o que máis me chama. Porque estaba entonces con miña irmán, había unha sastrería ali mismo ao lado da casa, e un día pues, fui a preguntar se necesitaban xente para traballar, e xa me decían, entón estuve aí aprendendo a facer as cosas, despois, bueno, dedicábame a... Eles cortaban os pantalóns, eu uníos. Claro, aprendido nada. E foi como aprendín ali, o sea, estaba ao lado da casa, para non estar todo o día na casa sin facer nada, pois iba a traballar para ali. Correcto. As mulleres normalmente dedicábanse a este tipo de traballos de costura ou que tipo de oficios recordades que se dedicaran as mulleres? Ademais do cuidado dos fillos da casa. Sí. Na casa... A mamá tamén cosía bastante. Antes cosían todas na casa. Todas as mulleres cosían na casa. Cosían todas. Podemos decir que todas as mulleres sabían coser. Sí. Normalmente ser rapaza ibas a aprender a coser algo e así. E aprendido ninguén nace. Pero si, eu enganeime de profesión. Enganáchete, pero arrepínteste. Arrepínteste, non che gustou ser pouquinho, zapateiro. pero a xa estaba morto. Porque No. xa son cantante vou ter que andar por aí en coches. Moi pasou ao Juanito do Real Madrid. Tamén era un gran xogador. E resulta que levou un golpe no coche e morreu. Pero iso ten nada que ver, home, tamén non E o mellor andaba por aí. Se estuvera na casa non morría. Tamén tú podes levar un golpe na Vespa. Sí, pero Queira que non, Dios queira que non, claro. de vez en cando, pero un xogo dese, un famoso dese, anda pa un lado e pa outro. Poñe máis en risgo a súa vida. Poñe máis en risgo, correcto. De zapateiro non puxeche moito en risgo a túa vida, pero un albañil Podía clavar un dedo, coser. tamén. Xa que ven un día unha cousa nunha perna, chago na voz. Unha suela nunha perna. E díxeme o maestro, por aí entra o oficio. Entra o oficio, chago na voz. Unha chuela desas... Era unha suela. Unha suela. Subela. Cuxese moita má. Unha subela. E escapoume unha perna. Que oficios recordades que había antes que agora desapareceron prácticamente ou que casi non Un os vexades? chanqueiro, por exemplo. E un chanqueiro que facía? Facía as chancas, os Tocos eses que falaban. zocos, eses... Un paraguero que tamén Levaban clavos por baixo. Por baixo levaban clavos. Por baixo levaban clavos. Clavos. E depois o Eses papá... zapatos antes usábanse. Era o que se usaba a diario. Era o que a diario. Pero tres pescantiños, que agora... Sí, Ai, sí, porque por baixo eran de madeira. Era toda madeira. Podías andar por auga, Por ribeira tiñas os pés sempre quentes, en xipos. Sí. Pero eran como unhas sandalias No, ou eran era pechados? tipo bota. Tipo Vale, bota. vale. Pero madeira. Vale. Madeira de pau. Madeira por baixo. Pois o outro E era despois, matar de becerro que eu sei que o papá, despois ás noites, tiña que estar a clavar, porque perdían os clavos, despois collíanos as vacas nas patas. Despois prohibiron. E había que andar a quitarlle os clavos ás Despois vacas prohibiron. nas... Despois prohibironos. Outra Sí, vez despois tamén se tíñase unhas armaduras de ferro. Ves? Dos ferros ou unhas gomas, non sabes? Despois o papá puñalle gomas. Eu non Eso. sei sin Papá despois puñalle gomas a... Os clavos tamén non había- facía tanto ruido, porque iso, claro, a madeira facía moito ruido. A miña barbaquiña reclamaban, non me cago na ópera. Sí. Entón, igual este traballo desapareceu porque se os prohibiron. Pode ser. Sí. Pode Agora ser que desapareceu todo, porque, por exemplo, xa non hai modistas como había, non hai todos zapateros igual. Ni hai ferradores. Carpinteiros tamén agora é rarísimo que haxe algún. Ni hai un fontanero, que Jorge puña verdad. Xente con oficio hai moi pouca. Non hai nada. E por Están todas as máquinas e estaban todos contaminados. Que todo toda a marca, gracias aos ingredientes, que os ingredientes son malos para a salud, pero se non llevo os ingredientes non sabe. Iba vos preguntar, por que creedes que desapareceron estes traballos? Porque viñeron Polas as máquinas. As máquinas, xa o que fais invento tiña que estar na cárcel.
Mira, Os inventos o que teñen meteron as máquinas esas, eu fui unha vez ali mirar A donde dices? a Citroën. Foramos unha vez, mira, un robot tomaba ya a medida ao cristal, ao parabrisas, iba a coller, plaf, ali quedaba dereito. Un home a mellor botaba 2 horas para poñer un... O sea, que te digo, agora toda a cantidad. Digo eu. Agora cantidad, calidad era antes. As portas igual, tomaba ya medida, buscaba a porta, plaf, ali. Entón, cantas semanas de obra se Claro. eliminouse. Ademais, aquí de Citroën notouse, verdad? Porque antes moita xente traballaba en Citroën. Sí, veciños e todo. Moita. E agora non. E era outro, agora é máis esclavitud. Esclaviza máis a xente porque a cadena anda... Bueno, meu home traballou en cadena 40 e pico de anos, e sí, a cadena andaba, pero agora fainos andar, si fun unha rapaciada nova, a moita máis velocidade, e o sueldo é máis ou menos non compensa. quitando mira, a miña filla pudo traballar na Citroën co pai, e o meu home foi o dicir ao jefe alá tal, que tiña unha filla que xa estaba a traballar onde estaba a traballar, pero bueno, e dixolle, mira, a tua filla está a traballar. E dixolle, está a traballar, sí. Pois que se deixe estar onde está, porque isto aquí non che... Dixo yo jefe. Dixo yo jefe. Entón... Jefe, pero bueno, non o jefe. Xa. Así que mira, e el nunca quixo meter tampouco, nunca foi... Porque dicía que a rapaciada nova, sí, moita cousa, para Citroën, pero salían dali ao mellor chorando e salían dali porque non daban feito. O traballo non o daban feito. Porque a cadena corre seguido. Home, claro, non Hai podes que parar. atenderla. E non hai que parala, non se pode parar, só por unha causa moi justificada podes parar unha cadena, porque tú paras unha cadena e se miran por o que paraches a cadena, e para ir ao baño ten que vir outro para estar ali outro no sitio antes de tú salir para ir ao baño. Sí, organizado. Non é fácil. non é fácil. Ten que ser E hai traballo en Citroën, sí, traballo en Citroën, sí, pero tamén traballou... eu creo que o meu home que ganou moita salud traballando salindo de Citroën. Ganou en salud. Moita. Home, a vir para o campo é unha maravilla. Además, ter medo, ter pouco, estar no campo, e viva a naturaleza, e viva a vida. Porque se ten salud, todo, o outro cai todo de caixón, pero se non ten salud, canto ten, xa non é nada, porque ten malestar. Sí. Entón, a salud é o que temos que buscar, damos contra ela. Eu nunca vou do natural, e a Antorledo, porque a Antorledo é de todo. Pero moito dan contra ela, e todas esas máquinas, te digo, muchacho, que esas máquinas que se contaminan todo, que toda marca, e é gracias aos ingredientes, senón se podían comer. E o que hai. E o que hai, sí. E entonces, porque a naturaleza non quere inventos. A non ser que sea un invento natural, como por exemplo un sachiño, que iso é unha maravilla. É unha maravilla, un gaciño, tal, iso sí, pero se ve unha máquina, xa que sea pequena xa está contaminada. E así estamos, todo contaminado. Mira que antes había cereixas hasta no medio dos bosques, nacían as cerdeiras bravas e daban cereixa tamén dos bosques, e sabía que era unha maravilla. E agora case non saen da casa. Este ano houve, pero seu un ano como os que había antes. Este ano houve. Houve moitos. Pero bueno, pero logo colleron o bicho tamén. Sí, porque puden. E logo colleron o bicho. Está todo contaminado, non va a pudrir. Ainda podemos pudrir nós. Ai, Dios mío. Non podemos pudrir, non, iso tío. Ai, Dios mío, de cada vez peor, que non sei pa onde imos. Credes que antes se valoraba máis o traballo artesanal, as cousas feitas a man, que se valoraban máis que agora? Sí, oi, eran máis sanas. Eran máis Pero sanas. crees que a xente as valoraba máis, que prefería sempre cousas feitas a man? Pois, por exemplo, no teu oficio, crees que antes a xente valoraba máis un zapato feito a man, que se valoraba máis que agora? Agora a xente paga por un zapato feito a man? Pero non, os materiais non son como os antes. Os materiais non son como os antes. Xa nos curten ben, e xa as pieles dos animales xa van creadas a piensa, xa non son tan boas, xa non nos curten ben, non lle botan que hai que botar, e xa non é nada. Vai onde a vez que fago os zapatos, pero non os fago porque lle vou cobrar para aí ao millor 15 ou 20 mil pesetas,
e chego ao cabo de medio ano e xa están rotos, xa, por onde dobla xa, porque o material non sirve. O sea, ainda que tú fagas o traballo da mesma maneira que antes, Sí. tú sintes que os materiales non teñen a mesma calidad. Non teñen, non E por vale. que crees que iso? Pois o que te digo, porque Polos ingredientes. por as pieles, porque son de pieles. A piel dos animales ya van criadas a pienso. E todo e a pienso e despois os curtidos non lle botan o que lle botaban antes, que aquí era unha maravilla. Entón, pois o material parece da dana, en vez de ser material como que era aquel becerro, que aquilo echaraba aquel becerro deses chancas. Cheiraba. Aquilo era unha maravilla. Agora parece toda unha badana, e compro zapatos novos, e para outro día xa lle cae o fondo. Se veñe un de min, porque lle cae o fondo. Queda novo por riba, e cae o fondo. E hai que meter o fondo novo, xa lle vale tanto o fondo como os zapatos. Pero que agora como un zapato novo, a mellor xa lle pega alergia nos pés, porque fan de calquera material. Pero antes era todo natural e era unha maravilla. E viva lo antes. Antes non pasaba iso, a xente non lle daba, por exemplo, tanto igual alerxia ao material, non tiñan tantas reaccións. Non tiña reacción, non había alergia, non había nada, non, aquilo era todo natural e era unha maravilla. Sí, é E verdade. hoxe sabe de outro material onde veñen, que se pos enfermos, e xa, pero o que hai, que vai Xa fazer. onde quitan os... Era antes todo natural, e aquel becerro, e aquilo que os zapatos, e aquelas zapatillas de suela, que feiamos. Aquí enseñaban a andar, aquí enseñaban a aquelas zapatillas de suela, porque antes non había asfalto. No. Entón, por camiños e todo, e aquilo cantaban, e era unha maravilla, as zapatillas de suela, non sabes, por baixo, que aquilo era unha maravilla. Agora xa non nos hai de suela, xa pouco sai. Eu non sei. Solo De suela, que vos referides de suela? Suela é un cuero duro que hai, Cuero. que hai que Ah, mallalo, cuero. que hai que mallalo para ben, para que Vale. depois brille. E era unha maravilla, porque había camiños e non había o asfalto que hai agora, que senón rebalaba a suela. Era que eran camiños e tal, Sí. e carreiros, pois. Bueno, agora ainda as hai, e pero carreteras. Pero Non se ven tanto. Non é tanto. Agora todo plástico. Que credes que se debería recuperar dos traballos de antes? Dos oficios de antes, que Todos. credes? Que maneira de traballar ou que valores? El cambiar os tractores por os carros de vacas, e o de bois. Sí. Cambiar os tractores por os carros de Ainda vacas. onte morreu un debaixo dos tractores. Sí. Pois cos carros non, o carro viña diante e viraba e tú quedabas fora. Pero os tractores envolvete están a morrer, non sei Están a canto. morrer moita xente, Iso é unha cousa que había que cambiarla. Sí, pero agora Yeah. non hai nin as vacas nin hai os carros. Non é porque non queremos. Mas se vas aí a Carballiña por aí, hai gando. Pero despois que non mantén. Claro, non hai xente na casa, non. Agora as veas... Non, se me iban fora como a mí, onde criaba dos bolsos dos baixos, labraba o campo con elas, en vez de co tractor. Porque o tractor ainda contamina. E os bois ainda estercan. Pero tens que ter onde mantelos. Non mantelos aí, non. O que falta é que tú dices, que nos cuide. Pero agora o que antes era prado, agora que é? Bosque. Pois que si quero fora... Bueno, moitas están de prado, Porque teño ovellas. Tú, as túas. Sí. Pero yo do veciño, do que están? O veciño tamén, alguén que ten ali a rosa, tú que non sei, ali. Sí, no, eso sí, Tamén ten alguna. pero non se criar unha vaca agora no freixo, vai che por. Se claro, ahora non... Que cousas recordades, a parte das chancas, hai algo máis que recordedes que se facía a man e agora xa non exista, ou sexa moi difícil de ver? A parte dos zapatos. Un morillo de fiar, non sabes? A roca. Sí. A roca de criar, a miña Pero Iso ya- para que era? Eso para facer despois as mantas, Antes, os calcetines, o jerseys. toda, os jerseys, E quentiños que duraban, que eran maravillas. Os cestos que antes se facían. Os cestos. Que eran... E non había xente por aquí que se dedicara tamén a cesteiro, a facer cestos? Había un mandal, sabía que chamamos o señor Graciano. Tamén era cesteiro. Claro, esa profesión entendo que agora non existe. Que gano. Na natación Agora- vense por Agora o que fai é por para cestas. adorno. Xa. Pero non. Era así, era unha maravilla. E agora hai que andar cos tempos. A cantar cos tempos, Por tempos. Bueno, É o que cuadra, é o que hai. vamos pechar, despois deste alegato de defensa de la naturaleza. Sí, Vamos sí. pechar este episodio. Entón vou vos facer unha pregunta para cerrar. Que é o máis valioso que aprendestes da vida en xeral e do traballo? Que se vos ocurre? Que foi o que vos ensinou
A vida. A vida e o traballo, como tal e como vivistes vos o traballo, porque non é a mesma maneira que vivistes vos o traballo como a vivo eu, dende logo. Non. Vivimos e ganamos os cartos e pasámosla moi ben. O tú pasáchelo ben, eso foi o que aprendeche. Porque eu iba á escola e Don José, que xa podo dicir, Don José compadre Estea, Don José Iglesias, o gado, pai do irmão. Sí. E eu levaba unha gaita de cana, porque a miña cousa era mucho. E así que salíamos afuera a recreo, tocaba, porque dentro non deixaba tocar. E xa tocaba fora, pero dentro non me deixaba. Entonces, pois iso eu non boto de menos que iso toco. Eu toco acordeón e iso é verdade, iso non morreu tamén. E que máis? Que foi o que aprendeche da vida? A día de hoxe, cos anos que tes agora, que é o que tú consideras que aprendeche de tanto que traballache, porque traballache moito seguro, e da vida, en xeral? Un persona respetar a xente e conocer moita xente, tanto aquí como alá, como tanto no exército, tanto en Vigo. Fixoche coñecer o traballo de zapateiro, fixoche coñecer a moita xente? Home, claro, tú sabes, un zapateiro en Vigo pois lucha con moita xente, sabes, conoce moita xente, hai moitos amigos de todo, e alá no Celta, que tamén tiña amigos no Celta, chevábamos ali no Bernabéu, en Balaídos. E por ali de todo pasámoslo ben. Estaba de zapateiro tamén e pagábame e ganaba a vida. Estuve no conservatorio e ali tamén houve que pagar a matrícula. E despois iba de volta. Claro, para empezar, tienes que pagar a matrícula e tiña que ganar un peso. E así, tiña que ganar un peso e entonces, pois, porque senón eu para ir para o conservatorio, pois tens que ter tempo para aprender, porque senón que a música hai que ter moito tempo. E como non a tiña, pois botei un pouco un tempo así que tal, e despois salín, non ia botar toda a vida ali. Claro. Salín pero pouco que sei, estou contente, e viva Galicia, ese duele unha pena, se olvida. Tú pasáchelo ben. Exactamente. Ese é o mensaje. E paso. O teu mensaje é que tú pasáchelo moi ben. Home, Pois xa está. era Polas vegas a A cantar. cantar. E non levei un golpe que foi mellor. Tú, Elisa, que consideras que foi o máis valioso que te ensinou o traballo e a vida? Bueno, pois a ser o que son hoxe e por exemplo, que un supoñero o ser, que é unha cousa que me gusta moito, procurei sempre poñerme a facer unha cousa e fijarme que me salise correcto. O mellor posible, correcto. Eu tamén igual. E así. Aunque me leve máis tempo, pero teño que facelo ben. Criar os meus fillos e bueno, e o meu home, que por desgracia xa non está, xa hai 16 anos que falleceu. E xa hai 16 anos, Sí. E así, a ser como son. É o que hai. Moi ben. E tú, Mariluz? Pois eu, o que me aprendeu, bueno, a mamá e o papá traballaban nas beiras. E nós, a verdad, que nunca tuvemos que andar, porque había xente que ao mellor tiñan que deixar os fillos e andaba con eles pero nós tiñamos a abuela, e a abuela facíanos, espabilábanos tamén, que ela... Entonces, ela puñía o que pasa que eu non aprendín, iso sí, a fiar, moito fiaba na roca, sí. Puñía a roca e a lán, e a puñíase, e pois a mamá facía as mantas, dai algunha manta feita por a mamá de lana, e facíanos unhas, porque antes non había paraguas, entonces a mamá que facía? Fíxonos unhas capas de lana, de ovella, que era lana de ovella, que había que lavala moito, rapar as orellas e despois lavar a lana, e despois a abuela fiaba e a mamá cacetaba. E fixéranos unhas capas para hasta abaixo, éramos pequenos. Si, os corrozas eso, máis ou menos. Sí, para o frío e para a chuvia, empapábamos, pero bueno. Porque paraguas había tiñan os ricos. E palleiros de colmo había tamén. E o colmo nunca o levamos. Sacos de esparto, deses sacos que agora veñen as patatas dentro, tamén nos levabas de curucho, levabas así pola cabeza. Si, era un refaixa, non era esparto. Era esparto. Sacos de esparto. Sacos de esparto, era o que había.
Sí. Parábanos, empezámoslos a ter, pero mellor xa éramos mozas ou así, porque tiñamos un tío que aquilo dábanos, non podíamos pedir abrir a boca porque xa tiñamos ali. Bueno, que maravilla. Sí, pero a mamá non nos deixaba. Ante eu tuve un fatelo, chamaban un fatelo tamén. Fatelo. Que non puñían. Un fatelo de lana, Sí, sí, tamén, sí. de lana. E non che rompía, como agora a lana da agora, non. Home, facía de la voz. Era para toda a vida. É quentín. Porque a mamá tiñía, porque claro, a lana era blanca. E despois tiñíana, eu acórdome daquel, sabedes onde anda, claro. Pero acórdome, fixeronos as dúas máis vellas, porque a miña irmán pequena levo eu 6 anos, entón aquela era máis. Pero para outra miña irmán e eu tiñamos e facíanos as chaquetas, ainda cando morreu, hai moitos anos, tiñamos nós. Eu tiña 21 anos, miña irmán tiña 20 e a outra tiña 14, cando morreu a mamá. Hai 50, levaba un ano casada. E ainda deixara a facer, ainda deixara sin acabar de facer uns arreses que non estaba facendo. E quedaron sin facer. Quedaron sin facer. Hai tempo anda que se separa con nadie. Vámonos despedir entón e vémonos noutro episodio falando de outra cousa distinta. A ver o que se nos ocurre, vale? Moitísimas gracias. Hacemos lo que tú digas. Hacemos o que tú digas. O que queiramos todos, parece ben. É verdade.